Só 3 encontros nos terreos de xogos da comarca. O Chantada visita o domingo á tarde ao Foz. Os chantadinos non queren confianzas a pesar de medirse o colista, así que sairán moi concienciados para intentar volver a puntuar como visitantes tras 2 derrotas consecutivas. En primeira autonómica, o Taboada mídese ao colista o Río Torto, unha boa ocasión para sumar 3 puntos e esperar a que fallen o segundo e terceiro para afianzarse na loita polo ascenso. O partido o domingo ás 4:30 da tarde na Medela. En segunda, o Chantada B afronta unha complicada e atractiva saída a Monforte para medirse ao Calasancio. Os de Quique, tras vencer o Sober e Antas, buscarán o terceiro triunfo consecutivo. O Escairón visita o Antas e o Monterroso recibe o Palas. Xa en terceira, o Atlético Chantada tócalle viaxar. Será o Tocampo do Carabolos, que ocupa o penúltimo posto da táboa. Os de Miguel, que están facendo unha gran tempada, buscarán os 3 puntos para quedar o máis arriba posible o remate da Liga. Nas inferiores do Chantada, o Xuvenil A enfrontas a domicilio o Barbadás, un dos equipos da zona media alta da táboa. Os de Óscar, que están atravesando un mal momento, queren cortar esta xeira de resultados puntuando a domicilio. O Xuvenil B xoga na casa, recibe o sábado a mañá o Cidade de Ourense na segunda xornada dos grupos. Os de Rodrigo queren facer valer o empate da primeira xornada cunha vitoria como locais. Os cadetes afrontan unha complicada saída ao campo do Berín, un dos claros favoritos a facerse co título de Liga. Aínda así, os de Juan xoganse moito e sairán a por todas nun encontro que será complicado, pero no que deben puntuar. O femenino recibe o domingo ás 5 no Sangoñedo a Milagrosa, nunha nova xornada de grupo. Logo de descansar tras a retirada da competición do Monteforte, as de Rigui afrontan un partido moi complicado. E por último, en baloncesto, na Liga EVA, o CB Chantada, cun remate espectacular de Liga onde están de cuartos na táboa, visitan o último, o Rosalía. Unha vitoria e unha derrota do Marín deixaría os de Jorge no terceiro posto, á espera dun partido para determinar o posto final do equipo chantadino.